Da comenzo o acto de investidura como doutor honoris causa do excelentísimo señor doutor Ulrich Engel. Prégolle o señor secretario xeral da Universidade que vaya en procura do doutorando e o seu padriño.
rector magnificum, precor audias. Honorem Petro, titulum doctoris unius universitatis, Domino Ulrico Engel, merita eius magisterium et opera proveo locundi. Honoris causa oba miticia meritaque candidati quod petis habeat. Do veniam. Excelentísimo señor rector magnífico, excelentísimas autoridades, compañeros y compañeras, señoras y señores, Magnifizenz, meine Damen, meine Herren. Da diese Veranstaltung mit mir zu tun hat und da ich als Erster reden soll, will ich über zwei Dinge sprechen, die nicht in meiner offiziellen Vita stehen. Primero, ¿por qué hago lo que hago? Segundo, ¿qué me une a Santiago? Erstens, warum ich das mache, was ich mache. Zweitens, was mich mit Santiago verbindet. Also, auf Spanisch klingt das besser und auf Deutsch reimt es sich auch nicht. Zum Ersten. Von Nachbarn, Freunden, Kollegen, auch Genossen werde ich oft gefragt, womit ich mich eigentlich beruflich beschäftige. Ich sage dann im Allgemeinen, ich sei Sprachwissenschaftler. Auf diese Antwort erfolgen drei typische Reaktionen. Die einen verlieren schlagartig das Interesse und wenden sich anderen Dingen zu, sie können mit mir einfach nichts mehr anfangen. Die anderen mimen Verständnis und fragen mich, wie ich zur Rechtschreibreform stehe, womit sie dem verbreiteten Unfug folgen, Sprache auf die Schreibung zu reduzieren. Die dritte, die kleinste Menge, sehr kleine Menge, ist aber erst einmal still, denkt also offenbar nach und fragt mich dann, wozu diese Wissenschaft wohl gut sei. Und diese Reaktion ist durchaus verständlich. Ich weiß ja, jeder Feuerwehrmann hat es leichter als ich, jeder Taxifahrer, jeder Bäcker. Und das sind alles ehrenwerte Tätigkeiten, wenn er nach dem Sinn seines Berufes gefragt wird. Ich möchte dies und jenes antworten, denn ich finde es schon faszinierend, sich mit der Fähigkeit der Einzigen zu beschäftigen, die uns von allen anderen Lebewesen unterscheidet. In der Tat von allen. Oder sollten wir etwa doch Konkurrenz haben? In den 60er Jahren kam mir ein Buch in die Hände mit dem provozierenden Titel »Ein Delfin lernt Englisch«. Ich erfuhr aus diesem Buch, dass ein engagiertes jüngeres Ehepaar, das einen Delfin im Pool hatte, diesen so weit brachte, dass er sich für erhaltenes Futter bedanken und sie morgens mit einem Ruf zu begrüßen vermochte, der ähnlich wie Good Morning lautete. Alles, was der Delfin gelernt hatte, waren also Signale, Reaktionen auf bestimmte Vorgänge oder Äußerungen, die bestimmte Vorgänge auslösen sollten. Solche Signale gibt es auch in der menschlichen Sprache. Aber typisch für unsere Sprache sind eben nicht Signale, sondern Symbole, die uns Zeit und Raum enthoben, Stellungnahmen zu Sachverhalten ermöglichen und uns damit in den Stand setzen, ja sogar in den Zwang, die Wirklichkeit nach unserem Ermessen zu formen.
Diese Sprache hat uns zu den Herren der Welt gemacht. Sie hat uns allerdings auch so weit gebracht, dass wir in der Lage sind, die eigene Art, die Species Humana, auszulöschen. Und wem das alles zu akademisch ist, dem helfen vielleicht die möglichen Anwendungen meiner Wissenschaft. Ich habe einen Freund verloren, dem die Sprache abhanden gekommen war. Ich habe ihn verloren, weil es mir nicht gelungen ist, ihm seine Sprache zurückzugeben. Gerade diese Sprachgehemmten, Sprachgestörten, die Aphatiker, müssten von der Sprachwissenschaft profitieren können. Nur wissen das leider nicht alle so genau. Vor rund 12 Jahren hielt der neue Rektor an der Universität Bonn seine Antrittsvorlesung. Da er Biologe war, sprach er über die menschliche Großhirnrinde. Ich rief die Teilnehmer meines Seminars und die Hörer meiner Vorlesung auf, und das waren gut 150 Leute. Wir haben also ein Viertel der Aula gefüllt. Hinzugehen, um Neues zu erfahren, denn auf der Großhirnrinde ist unsere Sprachfähigkeit angesiedelt. Und eigentlich müssten wir da etwas lernen, was unserer Tätigkeit einen Sinn geben könnte. Die gesamte Vorlesung wurde für uns zu einer bitteren Enttäuschung, denn der Experte sprach über die Großhirnrinde, ihre Leistungen, ihre Gefährdungen, ohne auch nur mit einem halben Satz auf die Sprache einzugehen. Ein Meister seiner Wissenschaft hielt es nicht für angebracht, eine Verbindung zur menschlichen Sprachfähigkeit zu ziehen. Was Wunder, dass es vielen Laien ähnlich geht. Dabei steht für uns, für mich und meinesgleichen, immer eine konkrete Sprache, ein Sprachenpaar oder eine Gruppe von Sprachen im Mittelpunkt unserer Tätigkeit. Natürlich wissen wir genau, dass es so etwas wie eine angeborene menschliche Sprachfähigkeit geben muss, weil anders nicht zu erklären wäre, que los niños sean capaces de aprender su lengua materna de forma tan rápida y perfecta y que puedan de repente formar frases que nunca han oído antes. Also, dass Kinder ihre Muttersprache so schnell und so vollkommen erlernen können, dass sie plötzlich Sätze zu bilden vermögen, die sie noch nie gehört haben. Das wissen wir. Aber wir sind keine Anhänger jener universellen Grammatik, die sich an vielen Universitäten, jedenfalls in meinem Lande, wie ich gehört habe, auch bei Ihnen, etabliert hat, die sich mehr für das Allgemeine als für das Besondere interessiert, die mehr nach den Prinzipien als nach den Parametern fragt. Wir beobachten sorgfältig, was andere tun. Wir machen es ihnen aber nicht nach. Der Aufwand scheint uns zu groß, der Ertrag zu dürftig zu sein. Vielleicht ist auch nur der Zeitpunkt zu früh. Ich meine also, dass man erst die Einzelsprachen erforschen soll, ehe man sich an die universelle Sprachfähigkeit wagt. Dass man erst Grammatiken oder Syntaxen konkreter Sprachen schreiben soll, ehe man sich zur universalen Grammatik aufschwingt. Dass man, um es kurz zu sagen, bescheiden anfangen soll, ehe man weltumfassende Ansprüche anmeldet. Und zu dieser Bescheidenheit gehört auch, dass man nicht die beste, die definitive, die alleingültige Methode der Sprachbeschreibung wie eine Monstranz vor sich herträgt, sondern erklärt, dass man einen Weg beschreibt, den man entdeckt hat, der einem gangbar erscheint, den man vielleicht eines Tages mit anderen Wegen vergleichen kann. Und diesen Weg, diesen speziellen Weg entdeckte ich fast durch Zufall. Ich hatte von dem französischen Linguisten Tenière schon gehört. Ich wusste vom Hörensagen, dass er viele wichtige Dinge ganz anders sah, als man sie zu sehen gewohnt war. Wusste auch, dass er Polyglott war, dass er in seinem Hauptwerk ein halbes Hundert Sprachen, darunter das Arabische, das Baskische, das Ungarische und so exzentrische Sprachen wie das Wodjakische und das Tscheremisische miteinander verglich und als Belege für seine Theorie benutzte. Wer kann schon neben dem Beruf her, damals war ich Lehrer an einem Gymnasium, ein Buch von fast 700 Seiten lesen, ein schwieriges Buch zudem einfach so durchlesen. Der Zufall kam in Form eines Darmleidens,
eines wahrscheinlich eingebildeten Darmleidens, das kuriert werden musste. Die Zeit im Krankenhaus war damals wesentlich länger als heute. Ich überbrückte sie, indem ich Teniers las. Ich war so begeistert, dass ich die meisten seiner Ansichten übernahm. Später habe ich ihn auch ins Deutsche übersetzt, weil viele deutsche Linguisten nicht mehr richtig Französisch verstehen. Und seither vertrete ich Thesen, die nicht alle gewohnt sind, dass der Satz nicht aus Subjekt und Prädikat besteht, jedenfalls, dass das eine unpraktische Ansicht ist, dass die meisten Wörter über eine Kraft verfügen, andere Wörter an sich zu ziehen, und diese Kraft wird bei uns Valenz genannt, und dass alle Wörter, die wir im Zusammenhang verwenden, das heißt aussprechen oder schreiben, nach einem wundersamen System aufeinander angewiesen sind, voneinander abhängen oder voneinander dependent sind, dass die Wortstellung keineswegs so frei ist, die deutsche Wortstellung, wie die Franzosen und die Engländer und auch die Spanier gemeinhin meinen, dass Substantivgruppen ganz ähnlich aufgebaut sind wie Sätze, dass zum Beispiel das deutsche Perfekt, also sie hat es gesagt, kein Tempus ist, sondern ein Verbalkomplex, dessen Bedeutung sich aus den Bedeutungen seiner Teile erklärt und vieles andere mehr. Ich habe diese Thesen immer wieder auf ihre Stichhaltigkeit hin abgeklopft, habe sie doch im Wesentlichen für brauchbar befunden und daher beibehalten. Und ich habe im Lauf der Zeit Weggenossen gefunden, die zu mir gestoßen sind, die mich kritisiert und die mich bereichert haben. Die sind heute fast alle hier. Die wichtigsten von ihnen sind hier. Man könnte, wenn es um die Nutzbarmachung der Sprache geht, auch an die Werbung denken, der wir Tag für Tag ausgesetzt sind, vielfach ohne dass wir es merken. Da preist eine Supermarktkette in meiner Heimat mit dem Slogan Bergsträßer Frische ihre Lebensmittel an. Welches deutsche Herz schlüge da nicht höher? Denn die Bergstraße, die den Odenwald von der Rheinebene trennt, ist eine der schönsten, der saubersten und der farbigsten Landschaften in Deutschland. Und Lebensmittel aus dieser Ecke müssen einfach schmackhaft und gesund sein. Niemand sagt, dass diese Lebensmittel in Wirklichkeit aus Bayern kommen, vom Bodensee oder aus Mecklenburg. Das wäre gar nicht schlimm. Wir wollen es aber richtig wissen. Dass sie nicht von der Bergstraße kommen und dass auch die Verteilerzentrale bestenfalls in der Nähe der Bergstraße liegt. Weiteres Beispiel. Da preisen Regierungschefs und Parteiführer die Renten für alle Menschen als absolut sicher an, obwohl jeder Fachmann sich ausrechnen kann, dass unser Rentensystem das nächste Jahrzehnt kaum überdauern wird. Da werben Pharmafirmen mit sogenannten Lipidsenkern und warnen gestützt auf gekaufte Gutachten vor zu hohem Cholesteringehalt im Blut, obwohl Fachleute seit 40 Jahren wissen, dass es im Normalfall unsinnig und unverantwortlich ist, an dieser Stelle durch Medikamente in den menschlichen Körper einzugreifen. Die Beispiele liegen auf der Straße, sie ließen sich beliebig vermehren. Auch die Gründe solcher unlauteren Werbung sind mit Händen zu greifen. Und eine Wissenschaft wie die Linguistik, die antritt, um solche Missstände zu entlarven, ist unabdingbar für die moderne Gesellschaft. Oder man kann an die Sprachvermittlung denken, die die meisten meiner Kollegen hierzulande betreiben. Nicht, dass Linguisten dazu da wären, eine Sprache leichter lehrbar zu machen, aber eine Sprache kann eben erst dann leichter lehrbar gemacht werden, wenn sie zuvor anständig beschrieben worden ist. Darum bemühen sich viele. Das Angebot liegt vor. Und die Umsetzung in Lehrbücher und andere Unterrichtsmittel ist ebenfalls weit gediehen. Und ich weiß, dass in diesem Land fast am Ende der Welt, in fine terre,
ein hoher Bedarf besteht, diese deutsche Sprache zu erlernen und zu lehren. Und wenn dieser Bedarf dazu führt, dass man künftig mehr künftige Deutschlehrer ausbildet und mehr Stellen für Deutschlehrer schafft, dann werden auch die auf deutscher Seite zuständigen Instanzen sich zur Förderung bereit erklären. Das hat gar nichts mit Sprachimperialismus zu tun. Es ist eigentlich eine Selbstverständlichkeit, dass die sich mit dieser Sprache, immerhin der Muttersprache von etwa 100 Millionen Menschen, beruflich beschäftigen, dass die mithelfen, wenn sie um Hilfe gebeten werden. Segundo. No es nada trivial que estas cosas se digan en Santiago. Es ist nicht unwichtig, dass diese Dinge in Santiago gesagt werden. In dieser Stadt bin ich jetzt zum 4. Mal. Und dass ich überhaupt herkam, verdanke ich eigentlich dem Leichtsinn meiner hiesigen Kollegen, die mich, ohne mich persönlich zu kennen, im Jahr 1995 zu einer Konferenz über Norm und Transgression in deutscher Sprache und Literatur eingeladen haben und dann offenbar mit mir zufrieden waren. Mich hat jedenfalls die Stadt, ja die Menschen in dieser Stadt und in diesem Land seither nicht mehr losgelassen. Heute kenne ich die Stadt recht gut, einigermaßen auch das Land Galizien. Ich habe vor allem den Geist dieser alten Pilgerstadt auf mich wirken lassen. Und da ich als Historiker nicht anders kann, mir die Bedeutung Santiagos seit dem frühen Mittelalter bewusst zu machen versucht. Da lernt man dann, dass das alte, von Dynastien, Religionen, Nationen zerfleischte Europa früherer Zeiten viel enger im Verbund stand, als wir das auch heute noch gewohnt sind. Die Pilger kamen aus Polen, aus Skandinavien und natürlich aus Deutschland. Gewiss waren sie Wegelagerern und gewissenlosen Beutelschneidern ausgesetzt. Und wer kann von sich sagen, dass er das heute nicht auch gelegentlich wäre? Aber sie haben alle, nahezu alle, ihr großes Ziel erreicht, und zwar zu Fuß oder bestenfalls mit dem Esel. Da imponieren mir die modernen Omnibuspilger gar nicht mehr so sehr. Aber mir imponiert ungeheuer mein Freund Gerhard Brietz aus dem Dorf Kirschhausen, heute ein Teil meiner Heimatstadt Heppenheim. Der ist im vergangenen Jahr, im Alter von mehr als 60 Jahren, die 2.500 Kilometer zu Fuß gelaufen. Und seine Beglückung, als er plötzlich die Stadt mit der Kathedrale vor sich liegen sah, muss der ähnlich gewesen sein, die Pilger einst empfanden. Me gustaría imitarle. No soy mucho mayor que él y ando bien, quizás en unos años. Ich würde es ihm gerne gleich tun. Ich bin nicht so viel älter als er und gut zu Fuß, vielleicht in einigen Jahren. Und mir wurde, je länger ich nachdachte, auch klar, welche ungeheure Integrationskraft diese Stadt am Rande Europas seinerzeit hatte, weil sie ein Zentrum der europäischen Christenheit war, weil hier, auch hier und zumal hier das Herz Europas schlug. Und wenn ich heute diese jungen Galizierinnen und Galizier sehe und höre, die Deutsch reden besser als unsereiner, weil sie in Frankfurt oder Köln oder München aufgewachsen sind, die aber zurückkamen, weil sie sich als Spanier oder als Galizier fühlten, dann denke ich mir, dass gerade hier der europäische Gedanke lebendig ist. Dass diese Stadt mitsamt ihrer regionalen Prägung, die uns Binnenländer ja so fasziniert, diese an der Peripherie gelegene Stadt im Grunde viel europäischer ist als unsere großen Städte mit ihrer Gleichmacherei. Und weil ich das so sehe, deshalb bin ich gerne hier, heute und ein andermal. Ich volveré, ich werde wiederkommen. Ein letzter Punkt, ich habe noch anderes vor. Mein Besuch dient auch dazu, Brücken zu schlagen zwischen Santiago und einigen Orten, wo meine Mitstreiter leben. Unter diesen streitbaren Wissenschaftlern, die alle auf je eigene Art die Abhängigkeitsgrammatik vertreten, sollte man sich nichts Falsches vorstellen. Wir sind, wir gutes Dutzend, kein verschworener Orden,
der nur seinen heiligen Gral hütet und alle Andersdenkenden bekämpft. Wir sind auch so etwas wie Pilger, die aus verschiedenen geistigen Landschaften einem Ziel zustreben. Die Brücke, von der ich gesprochen habe, eine von vielen Brücken, befindet sich im Bau und ich habe einen Stein für diese Brücke mitgebracht. In diesem Jahr noch wird ein Projekt beginnen, das auf relativ neue Art die spanischen Verben mit entsprechenden deutschen Verben und ihren Umgebungen vergleicht und insofern als spanisch-deutsches Satzlexikon Studierenden, Lehrern, Übersetzern und Dolmetschern nützlich werden will. Vor dem Herbst fangen wir an. Deseanos suerte. Wünschen Sie uns Glück. Dovenian. Excelentísimo señor rector magnífico de la Universidad de Santiago, excelentísimas autoridades civis y académicas, estimadas y estimados colegas, señoras y señores, liebe Kolleginnen und Kollegen, verehrte Gäste, ich muss zuerst mich sehr entschuldigen, da Sie dabei keine deutsche Fassung meines Textes haben. Eine kleine Konstellation von Umständen und Missverständnissen und auch vielleicht die Tat, dass ich auf Galicisch sprechen werde, haben das nicht ermöglicht. Auf jeden Fall, meine symbolische Rolle hier ist als Anwalt von Professor Engel fungieren und das fällt mir leicht und würde Ihnen, die Sie ihn viel besser kennen, noch leichter fallen. Beide Ansprachen werden dann auch später von der Universität gedruckt und verschickt werden. A lección que vimos de escoitar, na que se nos expuxo de xeito sinxelo algúns dos aspectos máis saíntes ou máis actuais da lingüística, en a que escoitamos tamén unha emotiva evocación da súa relación con Santiago, e co departamento, profesores, alumnos de filoloxía alemana, non é a primeira que o Dr. Engel pronuncia na nosa universidade. Outras, máis especializadas, mantidas en contextos tamén máis específicos, a precederon. As derradeiras, precisamente onte e antonte, na recén rematada reunión científica sobre a gramática de Valencias, organizada por el xunto co departamento e coa asistencia de recoñecidos especialistas desa línea de investigación, porque o profesor Engel insistiu en que non quería voltar a Santiago só para ser homenaxeado, senón tamén e especialmente para traballar. No seu discurso ven el de situar a orixen da súa relación connosco nunha lixeireza, nun Leichtsinn, hat gesagt, pola nosa parte, en invitalo a un congreso sen coñecelo persoalmente e sen saber o que se podería esperar del. A esa lixeireza vou referirme de seguido, brevemente, para precisar o contexto no que xurdiu esta relación hoxe brillantemente coroada. Se lixeireza houbo, foi xa que logo, nun senso ben diferente, ou pode que esteamos aquí diante da famosa polisemia. Sería máis ben algo de ousadía, moitas veces necesaria, pola nosa parte, invitar a un profesor especialmente coñecido e recoñecido, investigador ateigado de proxectos e relacións con grupos universitarios de todo o mundo, sen relación persoal connosco, e que daquela non accedía xa a maioría das invitacións por non poder atendelas. De seguro que o nome de Compostela foi o que influiu decisivamente para a súa aceptación. Nós pretendíamos con aquel congreso do ano 95, no marco das celebracións do 500 aniversario da nosa universidade, mostrar que non había que lembrarse só do camiño científico percorrido polas distintas especialidades presentes históricamente nela, senón pensar tamén naqueles outros saberes que, como estudio da lingua e a literatura alemana, comenzaban a percorrelo e, aínda máis, constituían saberes
relativamente pouco frecuentados en España. De feito, daquela remataba os estudios a segunda promoción de alumnos de filoloxía alemana na nosa universidade. Iniciábase o primeiro bienio de doutoramento no que xa colaboraría o profesor Engel. As relacións vía programa Erasmus coas universidades alemanas e austríacas ían camiño de asentarse. Santiago era a séptima universidade española en ofertar os estudios da nosa especialidade, outra aventura, tamén relativamente curta, iniciada a mediados dos anos 50 na Universidade de Salamanca e logo noutras poucas, moi poucas máis. E en Santiago, só a partir de 1989, precisamente en 1989, ou profecía ou casualidade, ano, como todos saben, clave non só para a historia alemana, senón tamén para toda a historia europea, e foi entón cando podemos contar co gallo dos 25 anos da Facultade de Filoloxía, co consenso, que eu diría unánime, das distintas instancias da nosa universidade para crear os estudios de Filoloxía alemana, proceso que eu representaría no actual rector, profesor Villanueva, daquela decano da facultade que asumiu o reto de propoñelos á Xunta de Goberno e creálos. E eu, que por razóns puramente biográficas tiven algo que ver coa posta en marcha deses estudios en Santiago, estaba daquela, e estou aínda absolutamente convencido, e os que chegaron despois de min ao departamento tamén o están, de que se trataba dun campo cultural e científico relevante e absolutamente necesario nunha universidade europea media, daquela Santiago era máis que media, polo número de alumnos, e aínda máis tras a integración española na unidade europea. E hoxe a filoloxía alemana impártese tan só en 8 das máis de 60 universidades españolas, poucas certamente se pensamos, por unha banda no rol fundamental representado pola lingua, a literatura e a cultura escrita alemana no transcurso da historia europea, unha lingua, ao fin e a cabo, materna para uns 100 millóns de falantes, como sinxelamente ven de suliñar o profesor Engel, que tamén fixo unha alusión a este tema, e, por outra banda, se pensamos no feito de que o alemán non acaba de atopar entre nós o lugar que lle corresponde, ese non outro, pero que lle corresponde, nos niveis de ensino anteriores á universidade, ben porque se lle tema a súa suposta ou real dificultade, ben porque a política educativa non oferta adecuadamente, e como corolario, a filoloxía alemana, como outras, elas empeza tamén a perder alumnos e a ser considerada, ás veces, como adorno ao luxo, incluso dentro da propia universidade, nun momento en que todo se mide, desde a miña perspectiva, e valora en termos estrictamente economicistas e de rentabilidade a curto plazo. Pero o fenómeno da lingua e tamén das linguas, esas linguas concretas das que o profesor Engel falaba, que había que describir aínda, está na base da comunicación do ser humano cos semellantes, da concordia, da aprendizaxe de calquer coñecemento ou disciplina, incluso da propia creatividade, e eu non acabo de ver como sería o futuro dunha sociedade que non cultive esencialmente os saberes relacionados con esa capacidade humana tan distintiva como ven de aludir o profesor Engel é un deses científicos e el precisamente un exemplo tan relevante. Pido disculpas por este breve apunte máis melancólico que crítico, pero de algún xeito este acto é tamén culminación simbólica e proxección cara ao futuro de todo o indicado. Porque nós, e eu quero suliñar que son aquí simple representante do departamento, pretendíamos tamén coroar esa pequena traxectoria interna da filoloxía alemana na nosa universidade como simbólico sinal de asentamento nela deses estudios coa concesión do doctorado honoris causa a unha das máis relevantes persoalidades dese saber, e precisamente nun eido como a gramática que de xeito especial na dirección científica seguida polo profesor Engel tanto pulo lle ten dado igualmente as aplicacións prácticas no ensino da lingua alemá para estranxeiros. E o traballo práctico na lingua e logo o estudio gramatical científico son, de feito, os dous primeiros escalóns que ineluctablemente temos ou tivemos que subir estudiantes e docentes da filoloxía alemana na nosa laboura de aprendizaxe e nas nosas tarefas cotidianas.
E unha personalidade tan universalmente recoñecida xa no seu eido aceptou a invitación do ano 95, impartiu uns meses despois un curso de doutoramento, voltou logo como profesor visitante e dende ese ano estivo en permanente contacto connosco, dirixe e colabora en tesis e na investigación do departamento, publicou xa algún traballo conxunto cunha das profesoras e axudou gustosamente, cando se lle pediu axuda, co seu acreditado consello ou abrindo as portas da súa moi ampla influencia. E para que a historia non remate aínda aquí, ven dispoñernos os proxectos de futuro relacionados coa nosa universidade. En fin, a súa relación con e a súa fascinación por Santiago expuxo el xa de xeito sentido. Eu só quería engadir unha frase que me confiou, nalgún momento de confianza, vale a redundancia, e que ilustra pola vía metafórica todo o exposto. Santiago ist wie eine späte Liebe. Santiago é como un amor tardío, como un amor serodio. O lume deses amores, aunque espirituais e menos punxentes que os que coñecemos ben polas biografías literarias, como por exemplo a de Goethe, manterá viva, de seguro, a súa relación connosco. Pero resulta obvio que a nosa primeira invitación viña motivada pola admiración que a súa ampla, densa e sobradamente recoñecida traxectoria científica e profesional despertaba en nós, e na que eu suliñaría como máis rechamantes tres cualidades: unha tenaz capacidade de traballo, unha rigorosa capacidade crítica, aínda que sobre as propias posicións, e unha precisa capacidade descriptiva. Como testemunho da primeira, podería citar, entre moitos, un comentario do prologuista do volume Homenaxe de 1988 dedicado a él. Despois de falar da celeridade e o éxito da gramática contrastiva alemán serbo-croata e da aceleración dos traballos doutras co rumano e co polonés como linguas de contraste, e que foron rematadas con máis celeridades que proxectos semellantes, sinala o prologuista. O que sí resulta inexplicable é como Ulrich Engel, a todo isto, aínda poido encontrar tempo para rematar a súa gramática alemana, para colaborar no proxecto gramatical do Instituto da Lingua Alemana e, ao mesmo tempo, para manter coa intensidade acostumada o intercambio científico cos lingüistas de xermanística estranxeira, da xermanística estranxeira. Exemplos da segunda cualidade citada, do seu rigor crítico, podémolos atopar simplemente con ler as súas obras en múltiples pasos delas nas que recoñece claramente os puntos que quedan sen explicación ou a súa débeda con outras teorías ou con outros investigadores, e mesmo no seu discurso doxe e onte, na súa derradeira lección do Congreso, deixou boas probas del. Respecto, finalmente, da súa capacidade e precisión descriptiva, unha das bases, ou pode que obsesión do seu traballo metodolóxico, quería apuntar aquí só como ilustración unha frase aparentemente sinxela que me respondeu a min nun coloquio e que lle escoitei outras veces cando se refería á especificidade básica do seu método de traballo. Alles muss man beschreiben können. É dicir, todo ten que poder ser descrito e que eu consideraría un punto de partida do seu etos científico, é dicir, canto máis detallada, explícita e adecuada sexa unha descripción científica, máis segura resulta a explicación teórica global deducida e máis eficaz a súa aplicación práctica. El fixo tamén unha referencia a isto no seu discurso, cando viña a decir que un lingüista non está en principio para facilitar o ensino dunha lingua, senón para describila de xeito científico, pero o rigor e a exhaustividade na descripción representará un paso previo para a súa aplicación didácticamente efectivo ao ensino. Daqui, o seu particular interese pola lingüística aplicada e polas metodoloxías similares á experimentación nas ciencias naturais. Formado como doutorando co profesor Hugo Moser, máis coñecido daquela como historiador da lingua alemana, e despois de rematar os seus estudios de filoloxía alemana, filoloxía francesa e historia, doctorouse en Tübingen, cunha tese de dialectoloxía e socioloxía lingüística, orientación científica que mantivo nas súas primeiras investigacións.
Quedouse un certo tempo nesa histórica universidade como investigador e axudante, pasando logo algúns anos como catedrático de instituto, etapa que el recorda sempre como especialmente fructífera por telo achegado aos problemas prácticos do ensino da lingua. Catedrático logo da Universidade de Bonn, o seu nome, sen embargo, e a súa actividade científica están ligados de xeito especial á súa longa etapa de traballo no Instituto da Lingua Alemana de Mannheim, que el dirixiu, ademais, preto dunha dúcia de anos. Nesa etapa, este centro investigador viuse enormemente incrementado nos seus efectivos humanos, nos seus recursos materiais, pasando a dispoñer dunha ampla nómina de colaboradores científicos e creando un enorme corpus lingüístico, especialmente lexicográfico, que convirtiron o dito instituto nun centro de referencia mundial polo que atinxe as investigacións sobre a lingua alemá e convirtindo, sobre todo, como lle foi reiteradamente recoñecido do exterior, nun centro de acollida e intercambio para xermanistas estranxeiros de todas as procedencias. Esa apertura de miras, na que ele insistiu sempre de xeito sistemático, non era daquela, hai que recoñecelo, o máis habitual nos investigadores que traballan na súa propia lingua materna con respecto aos que a estudian dende outro ámbito lingüístico. Alén diso, e tendo en conta a súa preocupación constante polo ensino da lingua alemá para estranxeiros, podémonos explicar sinxelamente o seu apoio a proxectos e investigadores alleos, a súa presencia constante como profesor invitado ou visitante en universidades de todo o mundo, dende Exipto a Xapón, dende México a Polonia, Rumanía ou a antigua Iugoslavia, iniciando as súas relacións con universidades españolas con Santiago de Compostela, relación para que sempre reservou unha certa exclusividade da que nos sentimos honrados. A súa ampla investigación, iniciada con temas dialectolóxicos e sociolóxicos, centraríase posteriormente en aspectos gramaticais e lexicográficos, amosando unha reorientación fundamental ao entrar en contacto coa obra do francés Lucien Tenière, non moi recoñecido internacionalmente daquela, e do que el traduciría máis tarde ao alemán o seu opus fundamental El monde de syntaxe structurale. A importancia do seu encontro coa obra do lingüista francés, polo que atinxe a propia trayectoria intelectual e científica posterior, ven de describila el mesmo de xeito plástico e convincente no seu discurso. Engel admiraba a inxente laboura que representaba a obra, o manexo como elemento comparativo de medio cento de linguas, moitas esquecidas pola ciencia e de ámbito non indoeuropeo, e, sobre todo, a originalidade científica dos postulados da súa análise lingüística, anque nel estiveran xa recollidas ideas que flotaban no ambiente e anque Engel, co seu habitual rigor crítico, non deixe de poñer en cuestión aspectos que el considera problemáticos na obra do francés. De todos os xeitos, nese encontro intelectual semellan estar prefiguradas as orientacións decisivas da súa propia trayectoria posterior. A prelación que se lle atribuye sempre nas súas análisis lingüísticas ao aspecto sintáctico. O seu interese polos traballos contrastivos e a súa adscripción aos postulados básicos da gramática da dependencia, da que xurde logo, de algún xeito, perdón un momento. Estábamos falando do punto de partida que representa para o profesor Engel o encontro coa lingüística do investigador francés Lucien Tenière. O propio Engel fixo referencia ao tema e eu non son precisamente lingüista, nin polo tanto a persoa adecuada para explicar en detalle a novidade ou interese dunhas teorías, pero de outro xeito son xa suficientemente difundidas e recoñecidas. A gramática da dependencia parte nas súas análises non tanto da palabra illada, senón do seu funcionamento na frase, polo que a gramática é primariamente sintaxe e non morfoloxía, ou, se puderamos falar metafóricamente en termos médicos, máis fisioloxía que anatomía. A de Valencia suliña especialmente o rol do entorno, por exemplo, de todo o complexo verbal, as relacións de interacción e dependencia que se establecen dentro dese complexo ou da frase, obrigatorias, posibles ou imposibles,
que se describen de forma sistemática e detallada. Valencia, termo xa empregado por Teniers, está tomado, como tantos outros, que usamos frecuentemente nas ciencias humanas, das ciencias naturais, da física nuclear, probablemente tamén da química, comparando o lingüista francés o funcionamento do verbo no seu entorno de dependencias de algún xeito co funcionamento do átomo. Nalgún xeito tamén recorda, polo menos, os que estamos máis no campo da historia literaria, a famosa obra de Goethe, Die Wahlverwandtschaften, as afinidades selectivas, esa complexa historia amorosa de atraccións súpetas e rexeitamentos inevitables que suxiren realidades do funcionamento dos elementos como os describía xa a química daquela. Trátase aquí dunha orientación lingüística especialmente popular en Alemania que precisamente o profesor Engel, entre outros investigadores relevantes, moitos deles aquí presentes, colaborou marcadamente a perfilar e depurar. Unha forma plástica de definila sería tamén unha manifestación do lingüista francés Jean-Marie Zem, que o propio profesor Engel citou unha vez, que, basicamente, vale como regla para todas as linguas naturais que determinados elementos pódense unir, outros rexéitanse e, a partir de aí, aparece o concepto de valencia, é dicir, esa forza, diríamos, de relación que une ou separa os elementos podería ser esa definición. Ese éxito, no ámbito do ensino de alemán, que el recoñece tamén nesa cita, é dicir, que este tipo de gramática favorece enormemente pola súa exhaustividade na descripción a aplicación posterior ao ensino, el sempre tivo en conta noutras aplicacións, noutros estudios e publicacións que fixo ao longo da súa vida científica. En todo caso, foi unha das liñas básicas do seu traballo como orientación intelectual e investigadora e que ten refrexo en moitas publicacións na colaboración e a axuda a outros investigadores, sobre todo xermanistas estranxeiros, e no propio rol que no campo da lingüística aplicada el reservou en parte para o Instituto da Lingua Alemana cando foi director del. De algún xeito, poderíamos decir que esta é unha das súas orientacións profesionais case que vocacionais. Por acabar un pouco, para non insistir excesivamente, sí quería mencionar polo menos dous aspectos que son os máis relevantes da súa obra, pero que son suficientemente coñecidos. Por un lado, a publicación de dous grandes manuais, un de sintaxis, outro de gramática alemana, que siguen sendo, neste momento, referencia na investigación da lingua alemana e dos quais el vén de facer presentou a hoxe unha nova versión abreviada tamén. Esa investigación gramatical atinxe tanto a teoría da sintaxis como a gramática estrictamente, que para ele é basicamente sintaxis, e a súa acollida marca un certo baremo do seu valor científico en algo que, en un contexto que, como neste momento no contexto da lingüística alemana, sobre todo, non fallan precisamente a cantidade de publicacións presentes delas, por exemplo, de compañeiros xermanistas que están aquí neste momento en este acto. Solo mencionar que a súa gramática alemana do ano 88, xa se vai preparar unha cuarta edición, a súa acollida marcou un verdadeiro fito nestes estudios. Recibida entre admirativa e agarimosamente como a Biblia Vermella, polo seu formato en tapas e por a súa extensión enorme, Die Rote Bibel, sagt man in Deutschland, eu coñecina antes da sintaxe e impactoume pola súa exhaustividade, pola súa amplitude descriptiva, pola explicación e constante revisión da súa proposta teórica e metodolóxica e por algo que a min me sorprendeu, pode que por non ser lingüista. A sistemática e coherente inclusión que nela fai da categoría do texto. Xa sei que daquela era xa un tema de discusión e investigación, pero non creo que aparecera aínda de xeito sistemático nas gramáticas. Texto
no senso de que nós non falamos en palabras illadas, nen sequera en frases, senón que as nosas expresións constituíense rapidamente en textos dos quais xa a corrección gramatical non é o elemento fundamental, senón, e sobre todo, a adecuación comunicativa. Xa remato, esa liña de traballo na gramática continuou en múltiples gramáticas contrastivas, pasando despois, sobre todo, a dedicarse aos traballos de tipo lexicográfico, do que el nos deixou un proxecto para Santiago e polo cual eu non insisto nelo. Pedía sorte, desexémonola para todos. Gracias. Eu pediríalle ao director do coro que a peza que se sole interpretar en medio da sesión que a interpreten agora, por favor. Autoritate igiturmi conques allegibus regni, tibi domino Ulrich Engel, confero gradum doctoris honoris causa in filologia e commito praeclaro domino Carlos Bujan, patrono tuo, ut te insignibus doctoralibus decoret. Cape iam colatae tibi dignitatis ornamenta, et quid illa instituto maiorem potendam intelligito. Pileus hic liberalis tibi sit velut laureum coronamentum, quod donavantur post certamen victores.
Ilut animo tecum reputa, nil esse literis et doctrina prestantius, nil sapientia nobilius, eius rei causa aureum annulum, quo olim primores in res publica insigniabantur, tibi deferendum concedimus. Librum ad facultatis nostra studia pertinentem, clausum et redseratum concedimus, eumque similesque excedito schola eloco, explicandi, interpretandique tibi ius esse cito. Sedeas in sapientiae cathedra, ut inde in academia et in regno doceas iudices opituleris. Quant opere vero de adepta terinitate totius academici coetus nomine gratulemum, hic noster tibi estetum amplexus. Attendito juramento. Juras ad implere quae secuntur, semper ubicunque fueris, jura privilegia et honorem cuius universitatis eiusque doctorem conservare, favorem et prudentem consilium praestare quotens fueren requisitus, et eam eiusque doctores ab omni calumnia verbo et opere defendere? Sic juro et sic volo. Vir, Domine Ulrich Engel, te admito et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostellae, cum omnibus honoribus, libertatibus, exemptionibus et privilegis, quibus gaudent et possunt gaudere, ali similes doctores in Compostellano studio, et ubicunque terrarum in orbe, et titulus suyus admissionis et incorporationis tibi confero. Ego tibi omnibusque doctoribus gratias quam plurimas libentissime ago. Excelentísimo señor presidente do Parlamento de Galicia, excelentísimas e ilustrísimas autoridades académicas, civís e eclesiásticas, claustro da Universidade, señoras e señores. O azar, que non unha deliberada programación,
quixo que o derradeiro doutoramento honoris causa que me compre presidir como rector da Universidade de Santiago de Compostela corresponda ao ilustre lingüista alemán Ulrich Engel, a proposta do Departamento de Filoloxía Alemana avalada pola facultade da que eu son membro. Esta feliz coincidencia faime retroceder no tempo ata finais dos anos 80, cando, como decano da Facultade de Filoloxía, tiven a inmensa satisfacción de ver como o noso repertorio de estudios se enriquecía con 2 licenciaturas de italiano e de alemán. O profesor Ulrich Engel, doutor por Tubinga e catedrático honorario da Universidade de Bonn, veu a constituir un dos meirandes apoios para o desenvolvemento da nova titulación, como o seu padriño, o catedrático de Filoloxía Alemana, doutor Wuhan López, acreditou na súa laudatio. En calidade de investigador e profesor visitante, compartiu con nós as inquedanzas que inevitablemente unha nova andaina académica como esta representa a prol dos nosos graduados e dos propios proxectos de investigación que se están a desenvolver no noso Departamento de Filoloxía Alemana. Volvendo a ollada cara atrás, lémbrome do espírito que nos animaba cando reivindicábamos a implantación en Compostela da licenciatura en Filoloxía Alemana. Os meirandes argumentos eran de índole académica e científica. Unha facultade de filoloxía xa consolidada e ben recoñecida nacional e internacionalmente como a nosa non podía carecer dos estudios de alemán, a lingua máis falada en Europa, vehículo de expresión, xa que logo, dunha poderosa cultura transnacional da ciencia, da filosofía e da teoloxía. Mais tiñamos en mente, así mesmo, a contribución a un proxecto que eu gosto de calificar como razoable utopía, dunha Europa unida na que España acababa de se incorporar en 1985. Proxecto o que non podería deixar de sumarse nas súas modestas forzas a universidade radicada nunha das cidades, Santiago de Compostela, que constitúe desde o medievo unha referencia europeísta de pegada universal. Pouco despois da terrível Segunda Grande Guerra, os pioneiros das primitivas unidades funcionais comunitarias, que hoxe dan nome aos cuartos da nosa Casa de Europa, Monet, Schumann, Spack, Adenauer, alimentaron con carbón e con aceiro un soño de insospeitable trascendencia política. E denantes deles, un ilustre galego, Salvador de Madariaga, ancellaba tamén o nacemento dunha Sol Unión, dun espacio de libre cambio que, como o cabalo de Troya, agochase no seu seo o xermolo dunha anovada identidade cultural e política compartible polos europeos. Medio século despois, a existencia dunha moeda única fala de novos avances nese camiño de Europa que non deixa de ter xa que logo atrancos, ameazas e dificultades, como as que os mesmos pelegríns atopaban secularmente no seu camiño cara á Fisterra europea representada por Galicia e Compostela. Os filólogos cremos firmemente na capacidade das linguas como vehículos de expresión, comunicación, entendemento, diálogo e acción sobre a realidade. Para nós, o meirande pecado de lesa filoloxía é consideralas xustamente no sentido contrario, como barreiras, ferramentas de agresión e insolidaridade. No seu sustancioso e emotivo discurso, o doutor Engel menciona unha situación pola que os seus colegas, dun xeito ou doutro, algunha vez pasamos. A de ter que explicar que sentido e que cometidos cumpren as nosas disciplinas, centradas no estudio desa facultade humana privativa que é a linguaxe. E apunta que unha ciencia como a lingüística ten que desenmascarar, por caso, os abusos que da linguaxe se fan na sociedade moderna, cando, por exemplo, as palabras se prostitúen a prol de obxectivos políticos ou económicos. Outro dos nosos doutores honoris causa, o escritor José Ángel Valente, denunciaba tamén esa prostitución e reclamaba da poesía o esforzo titánico de volverlle as palabras os seus significados xenuínos. Esa demanda tan oportunamente formulada polo profesor Engel hoxe mesmo está a ser atendida
por destacados voceiros da filoloxía e do pensamento contemporáneos. Mencionarei por caso a George Steiner e a Umberto Eco, os dous últimos premios Príncipe de Asturias de Humanidades e Comunicación. George Steiner, fillo de xudeus austríacos, nacido en París, formado nos Estados Unidos e finalmente profesor en Xenebra e Cambridge, advertía non hai moito verbo da perda das linguas, afirmando que cando morre un idioma, morre con el un enfoque total, un enfoque como ningún outro da vida, da realidade, da conciencia. Cando un idioma é arrasado ou reducido á inutilidade polo idioma do planeta, que Steiner ve encarnado no que el chama o anglo-americano, ten lugar unha diminución irreparable no tecido da creatividade humana, nas maneiras de sentir o verbo esperar. Non hai, di Steiner, ningunha lingua pequena. Escoitando estas frases do mestre da literatura comparada, non é posible deixar de establecer unha conexión máis entre o noso novo doutor honoris causa e a historia recente da universidade que hoxe o recibe no seu claustro. Ulrich Engel foi sucesivamente, entre 1965 e 1976, investigador científico, director de proxectos e director en Mannheim do Institut für Deutsche Sprache, adicado ao estudio dunha das máis grandes linguas de Europa. Simultaneamente, en pleno franquismo, antes xa que logo da Constitución Española, do Estatuto de Autonomía de Galicia e da súa Lei de Normalización Lingüística, a Universidade de Santiago de Compostela creaba en 1971 o Instituto da Lingua Galega, que tanto fixo e segue a facer non soamente para o coñecemento científico, senón tamén para a normalización e a propia existencia do noso idioma. Steiner conclúe que non hai problema máis urxente co da preservación do don de linguas de Pentecosté e da defensa e ilustración de cada idioma sen excepción, por moi reducido que sexa o número dos seus falantes, por moi modesta que sexa a súa matriz económica e territorial. Se iso é como Steiner demanda, e eu concordo, xorde unha pregunta obvia. Onde mellor que nas universidades e os institutos de investigación se pode realizar esa tarefa indeclinável? Os custos deste investimento no estudio das linguas serán, en todo caso, da máxima rendabilidade, pensando en termos elevados de servicio ao procomún, á conservación do patrimonio inmaterial, á paz e o entendemento entre as xentes e os povos. Aos gobernantes correspóndelles a grande responsabilidade de pensar desde este punto de vista superior. Outra cousa sería neles irresponsable miopía. Humberto Eco, pola súa parte, incidiu nos mesmos asuntos no seu libro sobre a procura da lingua perfecta na cultura europea. Se Steiner escribiu unha obra xa clásica titulada Despois de Babel, o semiólogo de Boloña propón que non consideremos a fragmentación lingüística como unha eiva ou unha maldición bíblica, senón como un antídoto contra o arrasamento da globalización. Fala, pois, dunha revalorización de Babel e recrea unha especie de mito apócrifo que denomina en paranomasia o mito do don a Adán, consistente en que a lingua nai non fose exclusivamente unha lingua única, senón o conxunto de todas as linguas. E para o futuro de Europa non propón nin a adopción dun só idioma vehicular, nin o triunfo dun poliglotismo exacerbado. Outro mito, esta vez rigorosamente contemporáneo, alenta o seu alegato. Unha Europa de cidadáns que, falando na súa propia lingua, fosen embargantes, capaces de entender abondo a do outro, como para captar o xenio específico de cada peza dese abrallante mosaico lingüístico en que consiste o vello continente. Esta bella, por histórica, Universidade da Fisterra Continental participa o seu xeito dese mito e daquela utopía razonable da Unión Europea, que ten os seus alicerces no eido cultural, o que compra atender mediante o estudio, a investigación e o ensino ás novas xeracións. Hai xustamente 5 séculos que se cubría a primeira cadeira de gramática do estudio vello compostelán coa incorporación ao noso claustro do bacharel Pedro de Vitoria,
que enfigura nos repertorios universitarios europeos como o primeiro rector da nosa alma mater. Isto fala da preeminencia que sempre tivo a filoloxía na vida da Universidade de Santiago de Compostela. A distinción que hoxe lle outorgamos ao eminente lingüística alemán profesor Ulrich Engel acredita tamén a pervivencia, medio milenio despois, do mesmo talante, compatível con, eu diría mellor, imprescindible para o cultivo das humanidades, pero tamén das tecnoloxías e das ciencias sociais, das ciencias experimentais e das ciencias da saúde. Tomémola, así mesmo, como augurio de que, por enriba de outras consideracións político-económicas de curto alcance, as nosas filoloxías seguirán vivindo, crecendo e florecendo. Moitas gracias, señoras e señores. Conclúe o acto académico, prego ao señor secretario xeral que organice a procesión académica.